Imos ver como axustar unha bandoleira de algodón, pero neste caso tecida, non é unha bandoleira elástica. Imos conseguir con este tipo de portabebés un moi bo axuste para bebés máis grandes, máis pesados. Podemos empregala a partir dos 3,5 kg ou desde máis pequeniños incluso ata os 15 kg dunha forma confortable, vale? O primeiro que facemos é pasamos a bandoleira polas nosas costas, cruzando, collemos a anilla sobre un dos nosos ombros, o que vos sexa máis cómodo, e plisamos toda a banda para metela entre as anillas. Facémolo do seguinte xeito, dende un dos extremos cara ao outro, pasando polas dúas anillas, e agora imos pasar toda esta tea entre as anillas. Antes de pasala, vamos procurar que a banda non estea retorta, é dicir, que o extremo que se corresponde co canto superior sexa da mesma cor, vale? Se estiveran cruzados, vedes que non coincide. Isto é común a prácticamente todas as bandoleiras que teñen algún tipo de cor. Antes de nada, antes de pasar a tea entre as dúas anillas, ímonos asegurar de que a tea estea ordenada, é dicir, que o canto superior corresponda co canto superior e que o canto inferior corresponda co canto inferior. Despois colocaremos a tea dentro das anillas. Pasamos agora toda a tea entre as dúas anillas, entre unha e outra. E agora, antes de comezar a portear, recolocamos toda a tea das anillas. Facémolo do seguinte xeito. Afloxamos, buscamos o canto superior, que quede nun extremo, repartimos en forma de abanico, non queremos que a tea quede montada, porque senón non conseguiríamos un bo axuste, ou se nos iría desfacendo o axuste que lle demos ao bebé. Así que unha vez que temos toda a tea ben repartida, neste momento sí que podemos empezar a portear, a colocar o bebé, vale? Anilla sobre o noso ombro, máis ou menos, vale? Despois, cando tensemos, cando tiremos, a anilla vai vir baixando, así que facémolo aquí para que despois non nos quede demasiado abaixo. Mais ou menos a altura da cresta, depende do pequeniño que sexa o voso bebé. Se é moi pequerrechiño, pois o mellor vos interesa tela un pouquiño máis axustada, se é un bebé máis grande, un pouquiño máis abaixo. Unha vez aquí, collemos o bebé. Levamos o bebé ao noso ombro, un pouquiño máis ou menos o seu peito ao noso ombro, e pasamos as súas pernas entre a banda e o noso corpo. Facede deste xeito, vale? Metede a man, separade a banda e deixade que o bebé veña ao voso centro. Se é un bebé máis grande, pode ser que podedelo levar nun lateral, que vades ir moito máis a gusto. Se é un bebé pequerrechiño, millor que estea no centro do voso tronco, no frente, vale? Dende aquí o que facemos é asegurarnos de que o bebé ten a postura correcta, cos seus xeonllos, as súas perniñas en forma de M, os seus xeonllos máis altos que o seu cuíño, e dende aquí a súa manciña colocada, estendemos a banda, collemos o extremo superior e estendémola hasta chegar máis ou menos un dediño por riba da súa orella. Unha vez feito isto, imos facer o asento. Asegurámonos de que a banda chega dende un xeonllo ata outro xeonllo e metemos un pouquiño o extremo para facerlle un bo asento.
O asento é importante, pero máis importante é facelo na posición correcta do bebé. Unha vez aquí, asegurándonos de que a banda chega, como vos decía, dun xeonllo ata o outro xeonllo, imos proceder co axuste. Eu recomendo vos sempre traer un pouquiño de tea de atrás cara adiante, porque vos vai ser máis fácil de axustar aquí. Fixadevos, se tiro da vermella, o que fago é que axusto a vermella. Se vos resulta complicado axustar, como me está pasando a min agora, vedes que parece que a tea é unha tea moi recia, ademais, o fular está sin domar, porque todavía non pasou pola lavadora, entón o que facedes é isto. Facedes un círculo cara arriba para abrir as anillas e axudar a que a tea corra. Vale? Intentadeo varias veces, se a primeira non o conseguides, porque finalmente o conseguiredes. Unha vez feito isto, xa podemos ir facendo o axuste punto por punto. Dende a parte máis alta, continuamos baixando. Cada unha destas tiras está axustando unha destas tiras. Ata a última. Lembrade repartirvos ben tamén o peso sobre o ombro, porque se toda a banda ven aquí, pois vaivos acabar lastimando, vale? E aquí teríamos a bandoleira xa axustada.